A Pobra lanzou o proxecto Travesía de Emprendemento con perspectiva de xénero para impulsar o emprendemento feminino. Únese a visión empresarial e emocional para incentivar novos proxectos coa colaboración de empresariais de diferentes ámbitos. O coworking da Pobra do Caramiñal ten un servizo de asesoramento para as empresas e conta cun obxectivo claro: promover a xeración de redes, alianzas entre as persoas usuarias. Agora queres implantar outra liña de traballo para impulsar o emprendemento feminino. Por iso, a área de promoción económica pobrense vende a presentar un novo proxecto colaborativo: Travesía do Emprendemento con perspectiva de xénero. E aquí, pois como digo, estamos implicadas distintas mulleres, dende a perspectiva técnica, que neste caso sería eu, a perspectiva política representada por Amparo, a Bea, que Bea ten a empresa Lendas da Curota, que fai travesías náuticas, e neste caso é a responsable do que vai ser a travesía náutica do emprendemento, que despois lle deixo que ela o explique con calma. Por outro lado, temos a Nancy, que vai facer un taller de xestión emocional, porque no ámbito do emprendemento tamén é moi importante o tema das emocións, e cando falamos de poñer as persoas no centro, detrás desas persoas, tamén pois hai toda a parte emocional e hai que saber como xestionar, identificar e xestionar esas emocións, e para isto imos ter a Nancy. Por outro lado, temos por ali a Uxía, de Gracia, que é a responsable das redes sociais e a que vai facer un pouco toda a campaña en redes sociais do proxecto, da xornada. Temos a Bea, que ten o chiringuito de Sobre, onde se realizarán actividades, e tamén forma parte Sonia, responsable audiovisual. A través da travesía búscase poñer a muller nunha situación nova a que adaptarse. A travesía no mar, o que imos a buscar son os paralelismos que hai dende o momento en que queremos sair ao mar e temos que mirar como está o tempo, temos que mirar de onde ven o vento e, bueno, pois imos a salir, imos a dar un pequeno recorrido por aquí, por a Pobra, e imos a ir facendo eses paralelismos, facendo que as mulleres colaboren nesa travesía, e logo chegar a Porto, bueno, imos a facer unha pequena parada, porque é bonita a ría. Vou falar de algúns casos de éxito que temos de mulleres emprendedoras, de mulleres que, bueno, están facendo cousas moi chulas. E non tan coñecidas, porase rumbo de novo a Pobra e ali realizarase unha nova actividade para asentar as ideas e analizalas dende un punto de vista empresarial, pero tamén entrará en xogo a xestión emocional. É moi importante todo o tema da perspectiva de xénero polo feito de o ser mulleres, hai unha parte moi invisibilizada que é o cuidado familiar moitas veces, o tema da crianza, o tema social. A veces nos perdemos en nós mesmas, non temos espacios para nós. Entón, o que vou a facer a través de diferentes dinámicas vai a ser un pouco o símil entre primeiro estamos navegando e despois aterrizamos na terra, aterrizamos no corpo, aterrizamos na emoción que se nos move durante todo este proceso, validalas e poñerlle luz, que é moi importante. A parte de todo isto, me gustaría como facer un peche final, facendo un pouco tamén alusión ao que dixo Amparo, da cohesión de grupo. Xa que afirma que é moi relevante, xa que a hora de emprender non se traballa en soidade. A través desta actividade únese a parte lúdica de aprendizaxe e tamén emocional. Vaise facer os xoves a partir das 6, vamos quedar aquí no Coworking e despois nos vamos desplazar hasta o Porto para embarcar, vamos embarcar en 3 embarcacións, non? Que creo que é Moura, Serea e a Maruxaina, non? Vamos embarcar en 3 embarcacións dun percorrido máis ou menos dunha hora. Nesas embarcacións pois se fará un pouco como unha especie de xogo de rol, digamos, non? Unha comparanza entre o que supón a navegación e o que supón montar o que é unha empresa, e despois se vamos volver e en terra, pois nos vamos ir ao chiringuito do Xobre, pois ali un pouco para facer máis actividade pois sobre o tema emocional, onde seguro que pasamos moi ben e algo curativo, que tamén fai falta cando unha é autónoma e emprendedora, e ali pois xa pecharemos o que é actividade. E destacou a colaboración que hai entre diferentes emprendedoras para realizar esta travesía, e forman tamén parte do proxecto Dúas Mulleres Máis.
Pasamos fronteiras, porque Ángela está no Viveiro de Boiro, pero que tamén a incorporamos aí, e ela é a que vai facer os detallitos vinculados con mensaxes baseados tamén en Xoana Torres e demais. Ela é Ángela e a súa marca é a Loumiños do Ceo, e por outro lado temos a Cani, que é a última incorporación tamén, que é quen se vai a encargar tamén de facer pois a decoración do chiringuito. Participarán tamén técnicas municipais neste proxecto que busca crear sinerxías e novos proxectos de mulleres emprendedoras na Pobra.